Oiches, Alberte, estamos no bueno carallo bueno aquí, cara a cara, que nos tocamos. Bueno, non aínda, Casi. pero porque ti non queres. Efectivamente, estou aquí en Silvio's House. Estamos facendo algo que a xente reclamaba. Ternos cara a cara, en directo. Falta o público, pero bueno, eu teño as cachas quentes. O único público que temos agora mesmo está a punto de quedarse dormida, que é Leia, a miña cadela. A Leia que descansa en riba a miña. Sí, sí. Vou facer un comentario moi de dono de can, que é moi friki, pero é de cheira ao meu, sabes? Sí. Cheira ao meu, cheira ao Paco, entón veu aquí e dixo, aquí isto é un aroma familiar, ainda que o Paco xa falo moito desto, pero ainda está sen duchar, Está sin duchar, e Sí. eso? Dixenche, o programa anterior falábamos de que tiña que bañar o can con máis frecuencia, pois pasaron 15 días e ainda non o bañei. Bueno, tampouco me sorprende, a verdad. Bañaches a nena? A nena sí, a nena sí. Xa está, con eso xa non te levan preso ni nada. A nena unha vez ao mes mínimo para no inverno, No verán aínda vai algo máis. Para a bañera. Que non colla algún resfriado, claro. Claro, hai que cuidala. É todo por salud. Claro. Oye, moi ben o pisiño, Viches, isto é o máis parecido que hai a Ibai Land. Isto é como unha casa de youtuber, case. Isto é como o cuarto da lavadora da casa de Ibai, ¿no? Sí, probablemente, o sea, o seu setup é máis grande que toda a miña casa, pero No, sí, no, sí. aquí facemos coña, pero Silvio é un pequeno burgués. Isto teño que saber a nosa audiencia. Vive aquí no Born, que para quen non coñeza Barcelona, pois é o barrio máis exclusivo da cidade. Home, máis exclusivo, non? A ver, deixando os barrios ricos. Fora dos barrios ricos, sí, é un barrio de postín, é o barrio moderno, é o Malasaña, digamos, de Barcelona. Aquí hai moito turista, moito piso turístico tamén, unha zona, cuidado. Estou facendo A ver, faino en ASMR, así un pouco. Estou facendo o dos cartos dos dedos, o de ciscar así os dedos, sabes? Como chamar aos gatos, estou facendo eso. Moi de señor maior, Como de é un facer... podcast non se ve. No, bien, ten aquí un piso con parqué, con así sabes, coa viga así vista. Viga catalana que lle chaman aquí, que Viga igual catalana. seguramente en Galicia hai eso tamén. En Galicia tamén a chaman viga catalana. Ah, sí, probablemente. No, sí. polo carallo. O polo carallo lle chaman a algo catalán en Galicia. Bueno, Ibas sí. a vender menos. Sí. No, pero moi ben, así todo diáfano, caixas polo medio, moito cable, bueno. Cable Piso algún piso cable, Fixen de aquí millennial. inversión en cable, que aquí hai cable para producir calquera evento. O sea, Sí, a verdade que sí, ten unha maquinaria. Algún día faremos unha emisión tamén en Twitch, poderes ver. ¿Dónde, Alberte? En ¿Dónde? Twitch. Twitch é como o Twitch en Xebre, non? O Twitch en Xebre é Twitch. Me tiña intensidade aí demais. Entre que estou un pouco arrefriado e que lle metí intensidade, pois quedou Twitch. E confirmamos que Leia xa está dormida. Xa está dormida, malia decir eu Twitch con toda a intensidade que lle puiden meter, Nin se move. A tía non se move. Bueno, pois moi ben, moi contento de estar aquí, cara a cara, superando xa Omicrons e demais problemas. Bueno, a ver se non agarramos neste, non? No programa número 7, igual Igual nos contaxamos hoxe, sí, ti e eu. pues sería divertido. O próximo pues facémolo con febre. Malo será, dende Hospital de San Pau. Facemos Directo en Twitch dende a UCI. Entón irei vindo aquí cada 15 días ou xa veremos. Bueno, en principio sí, pero vamos vendo. Pero xa veremos. Vamos vendo. Eu teño porque, cosas que facer, Claro, e traballos e cousas, Traballo. pero a priori sí, este vai ser o como fagamos agora o programa dende aquí. Para eso me comprei esta mesa de 25 euros do IKEA. Moi ben. Unha mesa adicional. Non baila, polo menos, a ver. Non baila porque, bueno, baila un pouco. Baila un pero pouco, baila un pouco. A ver, baila un pouco porque o piso este que ti describías como se fose aquí María Antonieta, o piso este está torcido. ¿Vale? Home, como bon piso do centro barcelonés. Está mal feito. Entón, bueno, estas patas ten destas regulables por abaixo Vale. que se desenroscan, entón, por eso non baila moito. Se tira unha canica, vaise pa cociña. Sí, de feito, onde estou sentado, se eu tiro unha canica vai hacia o fondo e aí a esquina, contra a parede. Así que... Está o piso torto, bueno, pasa nada. As sillas con gaming como a na que estou sentado agora mesmo, digamos que son un invento do diaño para este tipo de pisos. Estás aquí como na feira, ¿no? Como no tío vivo, Como ¿no? na feira. Bueno, pois eso, toxen croissants, Sí, Eso sí, non sí, quixo sí. decir Silvio, pero eu aquí el bon anfitrión, pero deume un vaso de agua, Eu puxen auga, sí, sí. un Ofreciño un vaso de café agua. e non quixo café. Negoume o café. Neguei cho café de nada máis entrar pola porta, porque xa veño con un, Claro. e nada máis me falta a min Pa dous aguantarte. cafés.
Para gravar o podcast. Claro. Así que, cuidado. En fin. Vale, Bueno, pois... que miro a ver si lle tiro aquí a... Sí, porque Silvio está coa mesa de mezclas que comprou... Bueno, comprou no, perdón, mercou. No, tampouco. Que lle traxeron os Races. Entón quere facer así de técnico está metendo, vai meter a sintonía. Sí, ahora imos intentar meter a sintonía sin nos marchar. Entón, eu que lle pido a Alberto que se quede calado. O sea, non vou baixar nada. Que Veña. teas calado Vale. e sai... A ver se intentámolo. Intentarei, no. Veña, en que momento queres que cale? A partir de xa? 3, 2, 1? Veña, Contamos... Tío 3, 2, 1, va. 3, 2, eu mesmo fago 3, 2, 1 e despois de... e calaste. E calo, vale. Sí. Non hai 0, E 3, 2, 1 e calas. Vale, vale. A ver se son capaz, 3, 2, 1. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Bueno, saiu ben, penso que sí, non, Alberto? Moi bien, se non despois editas ti. Que paso estás? Buf, estou aquí, si home, sí, o que justamente comprei tanta cousa para non ter que editar, home, claro. Eso me refería, pero bueno, se calquera cousa pasase, pois aí está Sí. MC Falcón para solventar os problemas. Claro. Oye, tocamos un tema moi manido, despois imos xa ás mierdas. Veña, va, dispara. Terceira vacina que? Que? Ben. Hostia, eu estive cun tembleque pola noite que nin Michael J. Fox, Pero a ver, ti que isto é como o sistema do Barça. Que equipo levas nas Eu tres? levo Pfizer, Moderna. Vale, eu levo triple Moderna. Cuidado, porque, Claro. porque vives no Born. Home, somos modernos, hipsters. Carallo. Sí. Entón, a mí non me fixo moito. Pero que queres decir? Que se non varias a marca, se non mezclas, non hai resaca. A ver, o único coñecemento científico que temos aquí ti e eu son de esas noites nas que consumíamos certas cousas, co cal... Non fales en pasado, tampouco fai falta. Bueno, pero igual ahora Volverán. ahora é de día, por eso a Volverán. diferencia é de día. No, justamente moita xente que ten a Moderna por primeira vez, pois tenlle pasado iso que lle pegou duro. A ver, eu foi a noite, Esa noite paseina, xa te digo, con os calofríos, que a miña nai, bastante considerables. E cheguei a ter, pois eso, picos de 38 de febre, pero despois xa durante o día... O que non arregle unha ducha, Bueno, me sí, iba a decir pero unha palla e unha ducha, pero pareceume soez. con febre un pouco así, un pouco sordido. Quítame, Sí. Sí. A febre ou a palla? Bueno, en fin. Unha cousa quita a outra. No, a min non me fixo nada, xa che digo, deume un pouco o brazo, son aburrido ata para eso, sabes? Ata para a vacuna, que todo mundo está aí rayadísimo. Nada, triple Moderna a mano de santo. Que ademais, no meu caso, vacunoume a miña compañeira, que é enfermeira. Ollo, Enchufao. que ben. A terceira, as outras tuven que ir ali ao redil. No, porque que ti sabes que nos centros Por de unha aten- vez picou el antieno ao revés. Perdón, Uy, perdón. uy, perdón. uy, uy. Uy, está, Que perdón. pase Arévalo. No, Perdón, estivo ben perdón. porque era un día final de semana e os centros de atención primaria ás veces sobranlle vacunas, entón as vacinas que lle sobran pois teñen que tiralas ou tal, entón pois chamoume e ali fun. Eu tiña cita para un domingo e vacuneime un venres. O sea, que tampouco non cambiou moito, pero que sí, teño a foto dela póndome a vacina, xa ves? Moderna. Qué bonito, ¿no? El booster. Vale, poñer aquí está, tes aquí como un tenderete, tes aquí como Un tenderete. un tenderete. Tes aquí Igual é un cadro ou algo No, así. Tes como ese típico, eses fiños aí onde ven con pinzas minúsculas. Sí. Tes aí colgados unha serie de polaroids. Este é un especial house tour en podcast. Igual estou dicindo demasiadas intimidades. No. Xa me cortarás. Vale a incorporar nesa colección de polaroids así en parella. Vas a incorporar esa foto de... Non. Se queres outro día ves a miña casa e fasti o feito, scratch. de feito, non, porque teño que levar moito equipo. De feito, claro, eso leva a miña compañeira, eso eu non. Esa parcela non a tocas. Eso non eu Vale. de un lado para aquí, que como podes comprobar, de un lado para aquí ata o armario é meu. A merdallada todo é todo, tío, cadro de Star Wars. episodio 1, unha botella de vodka que vexo aí nunha estantería, Sí. o gorro soviético do que xa falamos, e toda a cablellada esta que tes por aí aquí metida. Vale, Sí, vale. correcto. Moi ben, moi As ben. dúas pantallas, todo isto é o meu reino. Pero ti Vale. tamén tes, non dis? Tamén tes unha historia desas de, Tamén teño, tamén Polaroids. E tampouco a fixes ti, confírmase. Confírmase. Que eso é trending topic. Así en parellas dos 30 aos 40, eu creo que esa movida dos fíos coas polaroids, as pinzas... Pero ti tamén tes que se poda iluminar ou non? Non. Aquí, no, eu aquí sí que aínda un plus. A carón desa movida teño unha farola, Sí. imita unha farola destas antigas de para iluminar esas Singing Polaroids. in the Rain.
No, bueno, coincide que está xusto aí nesa esquina da casa, do comedore, e cando se encende, pois quedan moi ben iluminadas as fotos. A vacina mal, non? As fotos de moitas cousas, entre elas o casorio. Ti casado non estás, non? Non. Ah, bueno, algún día, non? Ah, bueno, espero, a ver. A ver, home. A ver se mo pide. Esa festa tamén é... Buah, esto se escoita aí mátame, sabes? A ver se mo pide. Home, a min pedimos a miña muller. Sí? Sí. No, te lo crees ni tú. Bueno, primeiro pedinho eu, despois non acabábamos de escoller data e como que me refrescou a memoria e dixeme, oye, aquelo que faláramos de... Colleute da orella. Previously nas nosas vidas. Isto que? Foi un spin-off o teu, non? Claro, eu tiña unha carpeta provisional para sempre. Sí. Pero ela dixo, hai que pasar a limpo esta movida. En cuestión de 3 meses xa Liquidache. estábamos de barra libre. Bueno, eu espero esa festa que pode estar moi ben. Moi ben. E aproveitei o día seguinte, xa che Sí. conto máis merdalladas, da vacina para ir ao fisio. Oficio? Sí. E por qué fichar oficio? Fisio, ben. Na cona da bella non manda ninguén. Hostia, esta non E me sabía. pousa. Bueno, en fin. Deixa un pouco de silencio, así como para... Va- sabes, para humillación. Sí, e para que o ouvinte se recupere. Vale. Pois foi un oficio, escollín mal día para ir ao oficio, o venres pasado, precisaba ir ao oficio, xa sabes, nena pequena, bañeras, non para quieta, xa sabes, necesitaba ir ao oficio, pero escollín mal día. E por que? Pola vacina? No, porque foi ben incluso para iso, pero o día seguinte, mira que semana, mira que semana tiven, xoves vacina, venres fisio e o sábado fun ao rural catalán, o centro do mapa, a apañar leña. Apañei 4.000 kilos de leña. Como que 4.000 kilos? 4.000 kilos de leña. El hombre más fuerte del mundo. Éramos varios, Éramos unha brigada de 4 persoas e un tractor. Brigada de 4 persoas. E un John Deere fantástico, con remolque e ah. pala. Pero, claro, escollí mal día porque o domingo estaba reventado. O domingo xa necesitaba ir outra vez do oficio, sabes? Pero a ver, que trato che dan os sogros al verte? Poñente a carrexar leña. E a min isto de ir ao pueblo e tal está moi ben. Non compensa, non pero compensa. penso que da leña... Non me compensa. No, claro. Se ti traballaras nun traballo físico... Bueno, se ti traballaras... Ti imagina chegar ali o sábado... Bueno, Alberte, temos que... No, pero tiño bon lombo. Estaba picada por eso a leña, Estaba picada. Porque picar a leña, estamos falando de... Era arrimala ao camiño e carregar o tractor. Pero eu para ese tipo de traballos funciono ben, teño bo lombo, forza bruta, eu aí... Eso é o meu. Non se che clavou algunha astilla... Como No, se dirá astilla en no. galego? Non, seguro que non se di astilla. Non sería astilla. Un anaco, un trociño de madeira... Xa parecemos os de Londres, que están todo o rato a preguntar how this is Hambra. Non se me clavou nada porque levaba guantes, hombre. Ah, claro. eu son un burro. Ti, como crees que traballo Vale, te ibas preparado porque non querías que se cheque nada. Romper Bueno, unha uña. total, que temos leña e isto é verídico ata 2025 Madre mía. na casa. A putada sería que me deixara a miña muller agora, sabes? Digo, que eu recollí leña hasta 2025. Pásase unha factura, A mí non me joder. Horas traballadas. Claro. Como mínimo hasta 2025 teño contrato, sabes? Sí, non, rollo como un Titi no Barça, ¿no? Efectivamente. Eu traballei, eu din o callo, agora aguantaime aí. Aí está. E xa está. Moi ben. Era todo o que tiña que dicir sobre a miña semana pasada. Mira, eu quero che facer aquí un comentario diante. Tú tes unha nariz de payaso que eu deixei a ti aquí para por si queres facer uso. Pero... Fíxate que non sirve de moito porque non nos ve ninguén. Pero Tes unha nariz de payaso, efectivamente, Claro, pero pendurada. en honor aos artistas. E queres que me apoña eu? Tampouco ten por qué, non? Pero Está usada, porque claro... sí, home, claro. Entón, non. Claro. Non apoño. É protocolo COVID. Hai que mirar, xa se non fora COVID tamén, pero... Ti imagínate, no protocolo COVID, non? Que un dos epígrafes sexa non poñer narices usadas Non se poden compartir. Claro. De feito, deberías poñéndote un nome, se que os achestí, pois escribir Claro. aquí no interior, poñer Silvio. Pero se a ventilas... De feito, é así de espuma barateira, non é unha nariz de payaso. Claro. É así como de
Ti que pensas? cotillón de fin de ano, o tacto dame un pouco de grima. Ah, sí? Sí, non Por me que? gusta. Hostia, non me mola. Pero por qué? Por Toca qué? a ti. É como se llama, Vas xa echar. toquei. Non me, dame como grima. A min gusta o tacto ese da espumilla. É como a espuma, guai. Sí. Non me... Pues é buena Grazas polo detalle. Mira, é buena poñer. Ahora puxo a Silvio, igual lle fago unha foto e compartímola despois no... Toquei co nariz no micro e non... É bo o micro, entón non se Claro, escoitou. É que Silvio A inversión- tengo micro de Ibai Llanos, Esto No. tampouco quere decir él así No, en voz alta, pero... Eu teño o meu, Ibai ten o seu. Eu teño o meu micro. Xa, Claro. Quero decir, para que O micrón. saiba desde que É estamos o falando. micrón, claro, este. Están sempre dormindo as pernas. Sí, normal, tes aí a cadela. Refrescamos a información. Teño a cadela de Silvio Aleia. Non vou dicir moi alto porque Aleia é unha vila do Maresma de Barcelona. Aleya. Teño aquí dormindo e pásame co can tamén que se me durmen as pernas. A ver, xa pesa 4 kilos, Xa, nada. pero xa leva un rato aquí. Sí. Que, por certo, estáme Quentando a zona pirenaica. Os actores sempre tendes cousas, filias curiosas. No. Por favor, líbreme Dior. Pero bueno, que me está quentando esa zona de aí, Bueno. da Colloada. O que hai? Xa, eso. Eu queria che contar unha cousa. Por favor. A semana pasada mandeiche unha foto. Hombre, Estiven ali cun señor. Estuve reunido. Bueno, sí, reunido. Reunido. Bueno, pues sí, é verdad. Reunido. Bueno, entrevistei, pero sí, reunido tamén. Porque nos facemos chanza, coña, Sí. de que somos o mellor puto podcast en galego do mundo. Pero é que somos o mellor puto podcast en galego do mundo. Somolo, e aparte somos persoas importantes. Sí, son uns flipaos. O Xio Meis non nos escoitas? Sabes que lle preguntei ao Xio Meis, que nos dixo en Twitter que éramos uns flipados? Por decir que somos o mellor puto podcast en galego do mundo. Preguntei, escoitache algún programa? Dixo, no. Pois igual o flipado por comentar onde non che mandan. O xiomeis. Como non vai escoitar, Claro. jade pollas. Como non vai escoitar, que máis me dá. Bueno, que te reuniche con, nin máis nin menos, a persoa máis importante deste país. No, non me reunín con Juan Carlos I. Reuníme aquí, que ahora podes ver aquí a foto. Esto é unha imaxe. Sí, Isto é unha sí. maravela. Isto é unha maravela. Claro, podemos comentar. Podo decir Sí. cal é o sitio. Sí, ti describe o sitio. O sitio é Alpati das Tarullés. Correcto. Sei que esas que de feito non son nin laranxas. Sei que Son mandarinas, non? Sí, son máis pequenas, son como mandarinas e sei que non se poden comer, que están como moi así, amargas ou agrias ou como conas diga Que non... está un pouco... A política catalana tamén está agria, Está un pouco tamén... Un pouco sí. Bueno, está Silvio Falcón e outro rapaz Sí. de nome Andreu Pujol. Andreu Pujol, un saúdo dende aquí. Están os dous escoltando a Pere Aragonés, Toma. o molt honorable president da Generalitat, Aí está. un chaval, porque estamos falando antes, amigo pechado, Sí. 38 anos, un rapaz, o presidente máis xove da Generalitat, e aí estás con eles, Bueno. contanos, que negociado, que tramas? Sobre Pere Aragonés, eu escribí un artigo que se chamaba Un presidente millennial. Un presidente millennial, Claro, correcto. millennial. É total. forte iso, Sí, bueno, aí está. Bueno, ahora en Chile tamén teñen aí un millennial máis novo aínda, do Correcto, 85. 35 anos ten. Do 85. Tires do 86, non, Alberte? É máis bello que a min aínda. Sí, pero E xa preside un país, xa ves. Pero Un país moi largo como a Argentina é tamén. un país largo, sí. Bueno, Como pois un eso, rato largo. con Pere Aragonés tivemos a semana pasada, aí fomos un anaco, Bueno. a velo, Pere ben, máquina, no, fixemos unha entrevista. A verdade que tratou-nos moi ben. Pere Aragonés, como leva moitos anos facendo cousas de política, é un tío novo, claro, xa o coñecín pues, estando aquí, facendo cousas de activismo e demais, e aí... Bueno, que sodes colegas, vaya. Bueno, colegas tampouco... Bueno, pero que... A ver, tes o seu WhatsApp. Rufián veunos o podcast. Claro. Sí, creo que sí que teño. Mira. Non o sei, tería que creo que sí. Xente importante aquí no Sí. Bueno Gallo Bueno. Pero non lle mandei un WhatsApp, oye, Pera, vamos por Palau, non. A verdade é que perdimos citas, estivemos meses esperando, como mandan os cánones. Anda liado. No, e eu estaba acostumado incluso a entrar por outro lugar, a Palau da Generalitat, o sea, vas á porta principal, a Plaza San Jaume, baixa un señor a recollerte. En que horario fuches? Fun de mañá, por eso, de mediodía. Pero houve así... tiña croissants tamén? Non, pero ofreceunos un café. Realmente. Bueno, o sea, bueno. dixémoslle que non porque xa os aí íbamos comer, o sea que fomos comer unhas tapas de ao Brusi aquí a un Sí. bar que hai ao lado do Palo da Generalitat. O sea, é como o contraste entre algo glamuroso e algo cutre. Bueno, cutre popular cutre bien, total. cutre bien. Bueno, entón, o que non sae nesa foto é as zapatillas, porque obviamente non me puxen
Home, A ver, sabes como son. No, ahora vou estou vestido de yonki hoxe máis, porque despois vou xogar a pádel, pero esa é outra historia, á tarde. moi ben, Levei señor unhas- maior. Levei unhas zapatillas inspiradas con debuxos de Dragon Ball. Oh, De bola de dragón, bola Oh. de drag. Sí, sí. seguro que se fixou niso. Non sei, non me dixo nada. Ah, vale. A min dame igual, eu era porque pues, a mí me apetecía me levar. Rufián sí que se fixaría, Sí, porque por- a nosa entrevista estivo case centrada en Bola de Dragón. É certo, é certo. Eu pensei, bueno, pero se é millennial, pues hai que facer honor e sempre podía explicar, pues fun con eso e tal, pero polo que sexa o fotógrafo de Palau Non colleu detalle. non colleu detalle. Igual non lle pareceu ben Dame o fotógrafo que foras en tenis. A Mel debe estar rayado porque todos os días ten que ir de traxe a traballar. A túa nai sabe que foches de tenis a Generalitat a reunirte con Per Aragonés, co presidente? non o sabe, pero coñéceme. Home, é que a parte de arriba está ben, vas coa tua camisa, que a tua Claro, americana, un claro. tejano xa mal, Bueno, pero sí, como pero mínimo é oscuro, moderno, pero ir con sí, os home. tenis de Son Goku, Mira, home, vouche enseñar os tenis de Son Goku. home, Porque feo, os teño feo. aquí a man, a ver. Estou no vendo xa un A ver, pouco. un segundo. Xa podo apañalo eu se queres. Sí, veña. Dame a min para apañar o tenis. Agarra Estamos aí. aquí facendo No, A ver, que che parece? Home, cuidado. Pero están pintados a man Sí, por sí, alguén. sí, claro, claro. O sea, son unhas tenis da marca da Pipa, Sí. que diría miña nai, por non decir marcas. Unha marca americana con sede en Oregón. Correcto. E despois alguén pintou. Eu teño un coñecido, por certo, que fai estas movidas. Está E ben. faino con moi bo gusto. Falcón, número 24, que supoño que asocias Sí, ten un número... é chulo. Kobe Bryant, non? Sí, Tiña pero no inicio. non era por Kobe, pero sí. Xa non o ten, Kobe Bryant. ese Kobe número, Bryant polo non que- ten polo que número, sea, ¿no? nin non ten WhatsApp tampouco. Son chulas. É Trunks. No, no. esto é da Ah. nova vale, vale. de Dragon Ball Super, que creo que ok. son Vegeta e Goku. Vale, a fusión de Vegeta e Goku. Vale. Bueno, que están moi ben, pero para ir a Generalitat non son. Claro que non, pero sea Son gracia. Xa as gardarás ti ben, vale? Que xa tirei aí. Sí, xa está. Ese Tirei aí por pechámoslo riba. aí. Espera, que tiro outra caixa. Tira a caixa. Vaya, moi ben xuntarte con xente poderosa, pero para outro día zapatos non tes, ¿no? Ti non gastas, non tes. Non teño zapatos, bueno, teño algún así para ningún bodas par. e tal, pero non é un non desastre. uso. Pa qué? Bueno, pues nada. Ti vas a galas, ou que? Bueno, unhas tenis medio oscuros, que disimulen, pero Nada, aí nada, con nada. Vegeta e... Hai que ir coa identidade hasta o final. Pois nada, se somos así de porcallans, pois hai que ir con todo. Eu a semana que ven, no vindeiro programa, igual falo tamén dun xuntoiro que vou ter eu. Neste caso, ti dedicaste ao mundo da política. Sí. Estás que aí co number one da política catalana. Eu, que son actor, o mes que ven, febreiro, vou traballar. Eso xa é noticia. Noticia. Vou traballar Tic-tac. cun dos máis importantes actores deste país. Un dos máis. Pero podemos tirar nomes ou deixámolo aí? Dos Danos 4 nomes. tres actores. Non o desvelamos. Dos tres actores que máis traballan neste país. Que máis traballan. Esa é máis... É máis fina. Claro, sí, porque igual... Non vou dicir máis. Pero Vale. estamos aquí... Mira, eu só vou dicir, o sea, non tes que contestar. Cando dixetes dos que máis traballan, o sea, cando dixetes o mellor, non sei que, pensei Bardem, tal... As dúas cousas, Sí. Bueno, xa, pero que despois pensei, Sí, que sí, dos que que máis traballan dixen Mario Casas, pero que como non igual, pois no É medio unha opción, hai é moita unha opción. xente, claro. É unha opción. Pode ser... Ou non. Ou Igual non. é Bardem, ou igual é Bardem, ou igual é Javier Gutiérrez, igual é Antonio de la Torre, igual é Luis Tosar. Xa, pero Gutiérrez xa traballaches, entón xa o descarto. Cuidado, Que dato, Epa. A que non sabíades. Traballei con Javier Gutiérrez e el comigo. Bueno, el traballa solo, non é como- El válese só, sí. sí, a verdad. Bueno, pois xa contaremos máis adiante, porque hai que dosificar a información, que ahora todo de golpe, sabes? Igual a xente di, pero estes dous, vaya maquinaria, eso. Agárralles un Stephen Hawking de tanta información e non pode ser. Pero somos un pouco, temos aí dualidade, ¿no? De repente eu con este actor famoso que traballa tanto, Sí. Silvio con Per Aragonés, pero un mércores pola mañá hai que ir tamén grabando un Correcto. podcast, Sí, porque, en fin, porque nos debemos a nosa audiencia. porque somos persoas que temos podcast a unha edad xa avanzada, claro. Bueno, a avanzada, cuidado, somos máis novos que o presidente da Generalitat.
pero máis vellos que todos os futbolistas de primeira división. Sí, o certo é que nas estadísticas da xente que nos escoita, creo que somos exactamente ou un pouco máis vellos da xente que nos escoita, pero aí. O sea, escoítanos É a xente dicir, da nosa quinta. E a xente que nos escoita é máis nova que nós. Un pouquiño, penso que de media, sí. Moi ben, Sí, sí. pois eso está guai. Pero ahora, o que nos esté escoitando que diga, pero eu son vello, tal. Claro, igual as estadísticas, sabes? Pero ti porque estás de vacile, pero hoxe un é novo ata os 45. E cando cheguemos aos 45 imos decir ata os 55, verdad? No, cando diremos iso, pero daremos vergoña. Allea. Sí, suele pasar eso. Bueno, a ver, pomos unha cuña aí... Pon a cuña do teu pai. A ver, espera, a ver se me... Pon a cuña do teu pai. Manolo, que sei que tes chourizos. Non o digo máis. É o meu running gag preferido. Sí, veña, vamos a ver. Estamos coitando o bueno carallo bueno. Amenazan con volver dentro dun pouquiño. O sea que tende os calzoncillos preparados por se acaso. Bueno, pois eso. Qué grande. Os calzoncillos preparados. Tendes os calzoncillos... Nunca o comentamos esto. Tende os calzoncillos... Entendo que é porque vos ides cagar, ¿no? Co que ven agora, ¿no? Claro, ti pensa que... Sí, pero pensa que... O que? Esto está cortado, obviamente. El seguía, ¿no? El seguía con cousas en relación a liñas no calzoncillo. Vale. Sí, Váleme sí. co croissant de chocolate. Non quero máis. E ponde o do dereito que coa marca para adentro. Vale. Carallo, como lareta o tío cando quere, eh? Sí, aí, pero a min xa me valía co corte inicial. Sí, a mí tamén. Escoita, ahora que escoitamos... Vouche comer un Dalle. A ver, así falaste. Ahora que escoitamos a un patrón, o patrón por excelencia, Manolo Falcón, vouche contar máis cosas de patrón, que xa che contaba no anterior programa. Unha cosa de patrón fortísima, que non sei como me vin eu involucrado nisto, é que me apuntei a comisión do horto da gardería da miña filla Iria. Pero a ver, Alberto, por que te apuntaches a iso? Hai comisións de todo tipo na guardería, inventan. Pero é unha guardería ou que É unha guardería, pero ten un Unha espazo, asociación. cedeulle o Concello un espazo diante da guardería, un espazo bastante amplo para ter horto, e buscan colaboradores, buscan xente disposta, con tempo libre tamén, con tempo libre, Sí, claro. que se faga cargo dese horto, que plante, que coide ese espazo. E eu ofrecinme como un dos responsables desa comisión. responsable, o sea, con rango, ademais, tes xente... O meu son, sí, vou a ser capataz. Vou mandar a outros pais e a ver, arrincas as cebolas, me cago na virgen, sega por aí. Eu xa te ti sentado con un palillo aquí na boca dicindolle, tú. Eu que non quería entrar no grupo de WhatsApp, eu que non quería case nin ir buscar a nena por non ter que falar con outros pais. De case que non querías casar, nin ter Non fillos, tiña ganas de socializar con ninguén, que me cae o ben eu e xa para de contar, pois aí estou, na comisión do horto da gardería. Xa vos contarei. Tes que gravar un audio de 20 segundos cando vaya a salir, non sei se xa fuches a horta ali a ver que é. No, ainda non, porque ainda o terreo é virxe. Ahora hai que limpar, hai moita traballeira, É que ao final, cuidado, que me metí... Vas ter que comprar unha desbrozadora, Vou ter que comprar unha desbrozadora, igual vou ter que comprar un tractor. un John Incluso- Deere daqueles. Vou comprar un John Deere, imaginas, metelo ali, entrar ali con la meridiana, me cago na virgen. E tocarlle aí, Pepe, que ven aquí, somos da horta da guardería, sabes, como en plan en son de paz, sí. Ese vou ser eu. Xa vos irei contando, mira, abro outra mini sección. Isto ao final, Este é unha locura. isto hai que eu fago cousas pensando no podcast. Sí, sí. Eu non quería apuntarme, pero dixen, así doume material. Eu non quería ir a ver a Per Aragonés, pero Pero foi por claro, un para podcast. contalo, claro, como pode ser... Non lle dixeche que viñera algún día de convidado. Mira, non, de convidado non, porque xa renuncio a ter que esperar tropecentos... Non creo que explique nada demasiado... Bueno, pero é un reclamo, joder. Non me dixo nada de bola de drag, non? Pois non o Xa. convidamos. Bueno. E entón, Tamén é sabes? verdad, tamén é verdad. Bueno, xa pero virá, bueno, xa virá. teño un audio, claro, eu gravei nunha entrevista. Tampouco non explica nada especial, pero claro, teño grabado, o sea, que igual algún Home, día tías que- sacamos aquí un audio
o audio prohibido de Pere Aragonés, sabes? É que teria pedido un saúdo pro bueno carallo bueno. Xa, no, mira, comentoume un amigo por Instagram na foto que eu colguei e dixo, mame, tiñas que avisar que ibas a ver a Pera. E el traballará de delegado na Unión Deportiva Ourense. E dixen, home, tiñas que meter mandado unha camiseta da Unión Deportiva Ourense. Ti imagínate a foto de Pere Aragonés, unha foto da UDO, como se refiren ali en Ourense a Unión Deportiva Ourense, coa ali presentación oficial no Palau da Sanidade. Sería un puntazo. Sería unha cousa friki de carallo. En fin. A xente pide, o carallo. Sí, Como sí. pedí eu tamén. Bueno, que máis? Hoxe mércores 26 de xaneiro e hoxe Igual non sabemos cando imos subirlo isto, pero igual cando subamos isto igual é mañá ou xa pasado. se sabe se o galego sí. se vai a escoitar en Eurovisión. Claro, é verdad, porque o sábado será a gala. Igual sacamos isto o sábado a mañá ou venres, aí depende un pouco como nos pica. Pero vamos, que esta fin de semana sábese seguro se as tanxugueiras irán a Eurovisión. Hasta en Xugueiras Eurovisión. Oiches, que puta locura decirlle aos cataláns que non se di chanchungueiras. Tan chun. chungueiras. Sempre meten, tan na segunda chungueiras. hai unha N sempre. Fan chun. coña elas con esa Sí, con eso sí. tamén. Pero que aquí Tan a nivel chungueiras. micro está costando moito aquí nesta casa. É complicado. Tan xugueiras. A xente que nos escoita sabe dicir, que carallo. É verdade. Pero aí están, Amigo pechado, Silvio non era moi optimista. Non, porque non. El cree coa candidata catalana, por certo, Rigoberta Bandini, vai ser a que vai ir. Eu teño moita fe, e non fai falta tampouco ser moi listo, porque a verdade é que teñen moito pulo, falase moito de que son candidatas favoritas, igual non queren esa presión, pero eu confío en que estén en Eurovisión, aparte facendo unha reivindicación do galego extraordinaria, unha campaña pola normalización lingüística que Joder. non se paga con Eso non se paga con diñeiro, que vale máis que todas as campañas feitas por facerse. Así que eu estou moi contento. Aí sona o tema, Dalle. Terra. Esta noite foliada, esta noite será a noche nocturna. A ver, que non imos por o tema enteiro, O sea, simplemente así, todo apoio ás tanxugueiras, Total. que quede así un pouco de fondo e tal. Pero que non nos jodan tampouco por dereitos o programa. A ver, eso tamén, pero bueno, en principio non temos problema, porque total non ganamos un peso, así que Totalmente. pero eso. Sabes que na canta e que na baila? A quen? Iria. Esa sí que é unha estrela. A miña filla. Claro. Está a tope, erguémonos cada mañá dende aí xa varios días, semanas con esta canción na casa e ela baila e canta, pero que flipas. Bueno, pues mira, que se vai a Eurovisión, imos ir todos con España, Esta- que non lo iba a decir. Cuidado, Sí, señor, a Vamos, tope. Españita. 12 points. Noi festexaremos Yo teño que decir que xa se escoitaba de antes, Sí, non me hombre. quero marcar tampouco la maqueta de Estopa, Sí, Que esto es un muy clásico. famosa, muy famosa. La raja de tu falda, bueno, Sí, sí. sí. Yo tengo la maqueta, yo de Estopa tengo la maqueta. Bueno, sí. Que por certo, quería preguntar se ti tes algún grupo do que podas chufar a ese nivel. Maqueta de Estopa. De decir, pois eu a este eu xa os escoitaba, ou eu tal, que podas chufar e sacar peito en plan, a mí non me veñas con isto. A ver, ti sabes que os meus gustos non son moi de sacar peito en xeral. Ti a Aitana non a descubriche ti. Non, claro, me descubrina, claro, vine en OT, obviamente, sí, no, pero por exemplo, o máis divertido é que eu fun a un concerto de Luis Fonsi Sí. como unha década antes de que sacara Despacito. Pero xa era Sí, claro. O ainda se chamaba Luis Alfonso. No. De Borbón, ¿no? No, pero vamos, que máis a lo de esas cousas, pois non. Eu teño Sí? un maqueta de Estopa. Quen? La pegatina. La pegatina. Bueno, sí, claro, sí, un pouco, pero, sí, porque Una- sacaran algunha canción en galego e tal, así que Sí. daquela, E viñeran a radio cando estábamos en Ergac. Mira. E eu lembro velos en Nou Barris ou en Moncada, que é onde son eles, Moncada e Rexac, con 20, 30 persoas. Sí, foi un fenómeno moi popular, non? No sentido así moi de, sí, la pegatina, se todo o mundo lle sonaba algunha canción e tal, e despois sí que o petaron fuertismo. Ahora xa está. Bueno, ahora é unha locura, sí. Se o Adrián Salas Xapón, China, xiras por todo o mundo. escribiu a canción de Eurovisión aí o ano pasado ou outro, a Sí, que foi sí, sí. Miki Núñez. Efectivamente, O autor mira, era todo- o cantante da pegatina. Todo é
Pechas o círculo aí, Ahí está, ahí está. Bueno, pues a veremos si as Tanxugueiras van a Eurovisión. Sorte para as tanchugueiras. Moi en contra de Rigoberta Gabandini. O sea, aquí hai dúas cousas. Por un lado, a tope coas Tanxugueiras, pero que ademais estou moi en contra de Rigoberta Gabandini. Non che mola. O sea, non é que non me guste musicalmente, que hai cancións, bueno, non me di nada especialmente, pero bueno, ben, ok, hai cousas das que defende que estou de acordo, pero é que, a ver, é a pija progre por definición. É que esta señora é a ser diagonal. Así cantante calquera, ¿no? Bueno, está casada, ti saberalo, cunha dos vengamonjas, cun dos vengamonjas, perdón. Correcto. E son todos aí desa zona de Barcelona. Non desta exclusiva que te decías. No, lectura Sí. de clase. Aí hai billets. Correcto. Para dedicarse a arte e a lo que surja. Sí. Exactamente. Pues eso, é a miña lectura, que ás veces non se di, estas cousas non se saben, como que queda feo decilo, que no, que en contra, que xa ainda que me gustara a súa música. En contra. Aí as Tanxugueiras, el pueblo. Pues nada que engadir. Sí a todo. Mais un. Que tú non digas nada, que te metes en marróns e despois A muerte. No, estou de acordo, estou de acordo. A tope. Tanxugueiras do país. Aí está. Da terra. Nunca mellor dito. Moi ben. Queres que rematemos o programa? Non sei canto tempo levamos. Porque aquí, claro, o estar contigo aquí en directo, pois vímonos arriba. 35 minutos levamos agora bueno. mesmo. Sí. Bueno. Penso que vai ser máis picadiño, cousa que vai estar ben. Moi ben. Eu queria traer unha sección. Ben, a ver. Se queres, a estrear. Estreamos sección. Queres porlle unha música á sección, pero rollo, dime unha canción agora. Vale, aí. pois poñemos unha da pegatina, xa que estamos. Vale, a ver, como lle chaman. Mira, A unha ver. que me gusta moito a min de la pegatina é coa que encetaba espectáculo no Yantiol, no Sí. Café Teatro Yantiol de Barcelona, O é Humor y Ya. Algat Rumberu. Sí. O meu espectáculo Humor y Ya, efectivamente, que era predecesor do... No, perdón, posterior o Sí, eso contámolo Humor y Jazz, no xa programa contamos este especial, programa, sí. estou facendo aquí unha revisión, pois eu encetaba con este temazo. Vaig voler salvar 100 vides amb el cas de bomber, però tots us enduia 4, que el foc se m'endugué. Serà que no he nascut per ser... Esto parece xa los 40 principales, ¿eh? Bueno, estamos estreando o matraquillo, así que igual hoxe pomos máis música da que deberíamos. Estáse gustando aquí Silvio Falcón coa movida. Sí. Ben, estrea unha sección que se chama O que vexo no metro. Aí está. Porque efectivamente, eu para vir aquí teño que coller o metro. Porque se fora Rigoberta Bandini, viría en taxi. Acabo de facer ya a Silvio o xesto de que me levante a música, pero fixeno así un pouco atropellado e Sí. collino un pouco en pouquiño. en calzós, que diría o seu pai. Correcto. Bueno, pois eso, fixareime en cada traxecto vindo por aquí nalgo, sexa interesante ou non, voucho cuspir e comentamos, vale? Perfecto. Neste caso, vin un home con peluquín. Ai, peluquín. Peluquín, Calvo, Skywalker. calvo mal. Calvo mal. O reverso tenebroso da coroneta, sabes? Peluquín. E digo eu con coñecemento de causa que eu, bueno, xa sabedes todos porque non para de facer énfase aquí o meu partener en que eu peino coroneta, xa teño rotonda, un pouco de descampado detrás, son Hai sitio para aparcar, ¿no? Hai sitio para aparcar na rodonda fuertemente. O caso é que eu cando vexo alguén con peluquín, non me digas por qué, eu non me considero mala persoa, vale? Vaya por diante. Non me considero mal tipo, teño veu pronto a veces, Pero cando vexo alguén con peluquín, teño a tendencia de miralo fixamente os ollos, Sí. con cara de eu xa o sei. Como dicindo, a min non me enganas. Sí, en inglés que din I feel you, ¿no? Que te Yes. sinto I perfectamente. feel you. Pero en plan, non me enganas. Sí, sí. Eu sei que eso é unha Cartón piedra. alfombra de ratón de PC e que hoxe vi un home, neste caso, porque poden ser mulleres tamén, Sí, claro. pero vin a un home que lle quedaba moi malamente, que Sí. se vía, igual o tío tamén se levantou con presa como a min esta mañá, e tiña moitas cosas que facer, e non encaixou aí Porque ben. requiere dun compromiso importante, non? Coa Home, tua imaxe persoal. Algo de cada cariño, día... algo de cariño hai que darlle. Sí, non sí. é Non aquelo que saímos nos da ducha que Exactamente. como que sae en San Fermín os toros, sabes? Aí ao que veña. que ser calvo ten ese pro, ¿no? Sí, claro, que non non te tens que peinan nin preocupar. hostias. Non tens que preocupar, o meu caso tamén, ¿no? Ben rapadiño, E listo. que eu ainda non teño o rapado
de asumir 100%, Eu aínda vou ca coroneta. De feito, outro día fun ao teatro, estaba na segunda fila, fun con miña nai a ver Nevermore dos Chévere, por certo, recomendazione dende aquí, e hai unha foto dendo fondo da sala e sábese quen son eu, sabes? Polo ovo fretido. Pero bueno, o caso é que o día que asuma, pues raparei mocero completamente e aí serei comodísimo. Aí pechará o helipuerto. Que pasa? Que eu sempre presumín de identificar fuertemente Sí. os peluquiners. Sí. Pero ti, deixime un dato hoxe, Sí, na máis fora de chegar, micro, claro, eu aquí ligo todo o mundo dels presidents, non? E da política, e Exacto. dixen a Alberti, pero Alberti, como Chimo Puig. E dime, como Chimo Puig, o presidente da Sanidade Valenciana? No, díxome, no. Puf. No, ten pelo. E temos aquí aberto unha pestana de Google Images con todos os looks, porque como ben dixo Silvio... É que son diferentes peluquins. Son diferentes. En unha está rubio, noutra está moreno, noutra ten un flequillo pa un lado, Pero mira, noutra pa ahora outro. estamos vendo unha, creo que a terceira imaxe de Google Images, que se ve claramente o peinado totalmente diferente, a Sí, raya sí. ao medio está noutro sitio. O sea, é increíble. E aquí, pues, bueno, con unha conxelación de pelo que non se move nin pa un lado nin pa outro. Non caíra, a ver, unha persoa que teña super presente, Sí. pero coñezo ben, sei quen é, poñolle cara, e non me percatara ata agora de que efectivamente é un Playmobil. Este home é un Playmobil e véselle perfectamente o peluquín, e eso, que debe ter 6 ou 7 modelos, e dependendo de como se levanta, con que ánimo se levanta, di, oxe, non me importa asumir que teño canas, e que Sí. son un vello, e o día seguinte dice, no, hoxe vou de John Travolta, en gris. É increíble, é E increíble. ponse unha tofa, Mira, cuidado, hai un aí que está mal colocado e vese claro, en plan de levanteime mal. Tenga o peluquín de despeinado tamén, que tamén se leva moito. Así que aí está, pillao, pillámolo. De feito, os chicos del Maíz, Alberte, teñen un bonus track dunha canción que lle dedican a sí? Chimo Puig. Sí, sí. Non o vamos por porque xa houve moita música. Dediquen yo a alfombrilla de Sí. del Chimo Puig. Sí. Moi ben, moi ben. Eu teño que decir, xa para autohumillarme do todo, que me están tentando, isto como cando me quieren fichar o equipo, estáme tentando de Turquía. Pam. Sí, teño xa varios amigos, isto é triste dicilo, que traballaron xa o tema Turquía. Bueno, pero teñen que ir varias veces e tal, ¿no? Foron ali. O último colega co que falei do tema fixo a súa primeira viaxe este Nadal. A verdade que ahora velo muñequea un pouco, muñequea que se lleven os señor buratos. Os folículos. Pero non sei se ten que volver, entendo que sí que volverá, pero está moi encantado. Mira, hai un artigo da revista GQ, creo que, se non xa hecho pasar aí a ti, Alberto, igual a quen lle interese que o pida, que fala con un periodista que fixo non só o proceso de ir a Turquía, senón, obviamente, de contalo, todas as veces que tivo que ir, máis ou menos os prezos, e o contento ou non que estaba coa experiencia. É moi interesante porque sempre se toma como rollo, vete a Turquía, non sei que, pero o sistema que está subvencionado en Turquía, por eso se vai a Turquía, porque ali o Estado non subvenciona só a viaxe e a operación, sino é todo un sistema que, bueno, é unha historia. Un negocio a partir de aí tamén. Sí. E Bueno. ti dis que estás aí thinking No, que me está about. tentando porque veixo que me chega por diferentes vías, camiños, pero a mí gustaría facer o que fixo este reporteiro, que me Claro. financien. Bueno, xa non Atopar a excusa para que... Él decía que está subvencionado, neste caso, claro, pola parte do Estado é máis barato. Este señor entendo que a revista lle pagaría algo de máis ou non, non Home, sei. entendo que financiou 80% o proceso. Esperemos. Eu o que vou facer teño dous camiños. Un, gañar moitos seguidores, @albertemontes, Ou que Larsa me pague. e que algunha marca, efectivamente, fagamos algunha acción comercial na que eu saia beneficiado e a marca poña os cartos, Sí. ou abrir un crowdfunding. Un crowdfunding. Abrir un crowdfunding, home, A ver, houve crowdfundings peor. Pero non é unha Paco operación. Sanz, Sí. Paco Sanz. Oye, igual aproveito para poñerse pelo tamén. Que Bueno. non o sabemos. Ahora Sei que- anda escapado ou está na cárcere? Non sei que foi de Paco Sanz, pero él tiña unha enfermedade. Morreu non morreu? De verdad, que lle facía que era o pelo, así que aínda que fose a Turquía, a que tiña, a enfermedade que tiña, non lle permitía. Bueno, ter refírome que pelo. houve xente que pediu cartos para temas moito piores, Sí, máis sí. discutíveis. Sí. Eu pediríao para
eso, para sembrar aquí Repoblar. po meu horto particular. Tú tamén estás na comisión do... Eu estou vou abrir unha comisión, a ver se quere entrar máis xente na miña comisión, Sí. e plantamos aquí. Aí, plantar. Estás moi de plantar, ti. No. Eu vou acabar cunha oda ao amor propio. Sí. Eu non teño ningún tipo de problema. Isto pasa. No meu caso foi o karma, porque pasei a xuventude e a adolescencia ríndome dos calvos, do meu irmán o primeiro, que manda un saúdo de aquí, que chamaba Pelo Piscina, E... porque se vivía ao fondo. E despois de amigos en común e de xente por aí, entón devolveu máis. Así que como consello, tede cuidado co que decides e a que quen vacilades, porque todo volve. O vacile é un boomerang. Así que acabaronse as bromas de Chenique, rapaces. Correcto, porque cuidado. A causa non é broma. E Chenique empezou facendo bromas de Ramón San Pedro e... Bueno, Alberto, pues nada, ata aquí o programa de hoxe, non? Ou Un tes placer. Algo máis que decir? Pois nada, que un gusto estar contigo, que... Ahora sí, Literalmente, claro. literalmente, e que agora igual sí que che acepto café Bueno, pues ou un vermú. para comentar o postpartido. Veña. Ou un vermú, que xa son horas. Veña, que tiro a ver se tiro a música que se acaba isto, veña. Veña, cando queiras. Veña. Ata a próxima.